Ben, eu creo que é indecente, antidemocrático, impresentable e unha falta de respeto que acaba de ocurrir nesta Cámara, tanto por parte do señor Arias como por parte do presidente da Cámara, señor Santalices. Esta falta de respeto ao Parlamento, á oposición, é unha falta de respeto ao povo galego. É unha auténtica falta de respeto comparable, evidentemente, a outros do seu partido, como la peineta de Bárcenas. Aquí parece que o Partido Popular opta, en vez de dar razóns, por facer simplemente accións de despropósito e de que solamente consiguen deslegitimar as súas políticas. En canto ás emendas que se fai mención de que queremos acabar coa comunicación, non sei que é judicial, nos o único que fixemos foi reducir un gasto exagerado en comunicación postal, pero que eu, cando fixen esa emenda, non tiven en conta moito que lle gustan os sobres ao Partido Popular. Por eso igual lles parece exagerado reducir tanto gasto en sobres. Igual deben de aumentalo. O que sí me parece é que, como decía ahora a compañera do BNG, por sorte para vostedes, moita xente non sigue en directo este debate, porque senón estarían escandalizados da falta de democracia e da falta de explicacións que lle dan a un pobo de por qué teñen que vivir peor que nunca, cales son as razóns que justifican esta miseria para o pobo. Inda non justificaron en ningún momento por qué as medidas que toman se toman, para qué sirven e en qué benefician a este país e a sociedade. Non deron unha sola explicación. E estamos pedíndolle desde que empezou este pleno e xa en comisión, por favor, expliquen. Expliquen cales son as bases do seu programa económico e dos seus orzamentos para o ano 2013. Uns orzamentos que en industria o único que presentan é un 16% menos de gasto en industria, un casi un 33% menos en desenvolvemento empresarial e casi un 13% menos en comercio. Según datos da Federación Galega de Comercio, desde finais do ano 2007 ata 2011 pecharon en Galicia 17.000 pequenos e medianos comercios. Un 25% do total. A cuarta parte do comercio pequeno local galego pechou. Señores do Partido Popular, que pensan facer? Estamos á espera dos datos 2011 e o peor é que vai en incremento. No ano 2007 pecharon 1.940 e no ano 2011 6.000. Que pensan facer a parte de falar do sexo dos ansios? Porque aquí veñen vostedes a falarnos do sexo dos ansios. E se non da peregrinación de San Francisco de Asís. E con a Iglesia mos topao. A partir de aí non hai nada máis que falar con vostedes. Vostedes mismos, nunha lei aprobada no ano 2011, a Lei 13/2011 de Reguladora da Política Industrial de Galicia, afirman: Galicia non é allea a crisis financiera que tivo o seu inicio no ano 2008, e onde o sector industrial xerador de emprego e riqueza é un dos principais afectados. Retornar á senda do crecimento que tivo como principal aliado a demanda interna dun sector agora debilitado e volver a un novo ciclo de expansión e confianza sen ser tarefa doada, si debe ser obxectivo e propósito dunha sociedade comprometida co seu futuro, a cohesión social e o benestar dos seus cidadáns. Segundo a mencionada lei, a casa intensidade tecnolóxica supón un lastre para a evolución industrial que obriga a buscar factores de competitividade. Este esforzo será garantía de crecemento. Donde quedou todo isto, señores? É unha lei do ano 2011 aprobada por vostedes. Donde quedou todo este apoio á industria? Este reconocemento da industria como factor fundamental de desenvolvemento para Galiza. Dice, será necesario favorecer as condicións idóneas de financiamiento. Donde está ese financiamento para a industria por parte do Partido Popular e destes orzamentos? Non se aposta polas enerxías renovables. Todo o contrario. Parece que están pechados en manter as enerxías tradicionais a calquera coste. Unhas enerxías que o único que están facendo é destruir a calidade ambiental e o medio ambiente deste país. Polo tanto, que ademais supuñan un auténtico investimento en I+D+I e unha creación de emprego estable, de calidade e cualificado. Polo tanto, seguimos dicindo que os orzamentos da Xunta único que fan
é levar a Galiza nun camiño de retroceso cara a un pasado, e vostedes son o morto que mantén a Galiza ancorada a un pasado que a deixa moi longe do que vai a ser a Europa do futuro. Xa para rematar, nos vamos a apoyar as emendas presentadas tanto polo Partido Socialista como polo BNG, e pedimos tamén o voto separado para a emenda referida ao dique de Ferrol, posto que nos parece o investimento máis importante que debería de facer o goberno neste momento, e porque, por outro lado, o que sí temos claro é que o Partido Popular é impermeable, lle dá absolutamente igual o que lle pase ao povo, o que lle pase á industria, o que lle pase á cultura, o que lle pase aos mozos e mozas deste país, o que lle pase á saúde. Remate, por favor. Remato agora. O que lle pase á saúde dos cidadáns galegos lles dá absolutamente igual. Viven no seu castelo mirando para outro lado e permitíndose a vostedes mesmos empregar o tempo no que queira, excederse no que queira, mentras que a oposición nos cortan a palabra, nos impiden falar e nos denegan as cuestións de orden cando queremos facer uso delas. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Socialista, señor Méndez Romeu.